Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores, imos ca información. Nesta xornada de mércores día 5 do mes de febreiro, na radio e na televisión de Cerceda. Hoxe imos a falar pois de que mañán haberá unha xornada informativa sobre a transición xusta de Meirama, pero tamén o domingo haberá teatro, o sábados de baile no Moucho, e onte tiña lugar un pleno extraordinario donde se aprobaron as obras do post-2025 e o plan complementario que imos a enumerar. Tamén hoxe tivo lugar a inauguración do principio, o que era a presentación da planta de tratamento de residuos textis en Sogama. Estivemos ali e miraremos e escoitaremos unha reportaxe. A Concellería de Benestar promove o envellecemento activo. Falaremos tamén do Banco de Alimentos do Concello, onde a propia Concelleira de Benestar nos fala. Lembramos as excursións programadas polo Concello para os próximos meses e de un seminario de defensa persoal que se fará o mes que ven. Lembramos tamén o servizo de información por WhatsApp municipal e, en canto ao tempo, as previsións para mañán son de que seguiremos con tempo anticiclónico. Comezamos a crónica da xornada falándolles da xornada informativa sobre o nó de transición xusta de Meirama. Mañán, xoves, día 6 de febreiro, o Instituto para a Transición Xusta vai a organizar en Cerceda, xusto no Acevedo, no Viveiro de Empresas, unha xornada informativa sobre o nó de transición xusta de Meirama, nun evento no que participarán representantes do Instituto para a Transición Xusta, membros do Concello de Cerceda e representantes de empresas, entre outros actores. O obxectivo da xornada é a de informar sobre o procedemento e os requisitos aplicables no concurso público para a capacidade de acceso á evacuación da rede de enerxía eléctrica. No evento tamén se presentarán algúns dos proxectos empresariais apoiados financieramente polo Instituto para a Transición Xusta e informarase sobre as próximas liñas de axudas a empresas e pequenos proxectos de investimento necesarios, en este caso para proxectos de investimento necesarios para dinamizar económicamente as zonas de transición xusta. A xornada celebrarse de xeito presencial no Viveiro de Empresas de Cerceda, asistencia libre e gratuita ata completar o aforo. Comenzará sobre as 10:30 da mañán, coa apertura a cargo do alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Tamén estará o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, e a directora do Instituto da Transición Xusta, que vai a rematar o acto logo xa sobre a 1:30. Eso será mañán, ali estaremos e ofreceremos tamén reportaxe. O próximo domingo, este domingo que ven, hai teatro infantil para toda a familia. Chámase, a obra vai a ser Cabicibai de Pablísimo. Será o domingo que ven, día 9 de febreiro, ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Cabicibai é un espectáculo sobre rodas en bicicleta, un camixibai e 3 caixóns que poden sair calquera cousa. Pablísimo é unha compañía especializada en narración oral, teatro de animación, a lectura e teatro infantil. Foi creado polo actor, dramaturgo e contador de historias Pablo Sánchez. Vai a ser, lembren, Cabicibai este domingo ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda, teatro familiar para todos os públicos con entrada gratuita. Este sábado que ven hai sábados de baile, unha nova edición de sábados de baile no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. O horario será o de sempre, de 7 da tarde a 10 da noite, sábados de baile, donde un dúo musical se encargará de amenizar o baile para que todos aqueles que queiran podan disfrutar dunha nova xornada de sábados de baile este sábado, de 7 da tarde a 10 da noite, no local social de Cerceda, na primeira planta no edificio do Museo do Moucho. Onte tiña lugar un pleno extraordinario no Salón de Plenos da Casa do Concello ás 9:30 da noite, que poderán, se queren, seguir íntegramente o remate deste informativo, ou senón a través da nosa rede, noso internet,
en RTV Cerceda, na nosa web ou se queren no noso canal de YouTube, TV Cerceda, nos directos. Pois no día de onte foi un pleno extraordinario para tentar de entrar en plazo para suscitar as obras do Plan de Obras e Servicios da Diputación e o Plan Complementario 2025, un pleno no que estiveron prácticamente presentes todos os concelleiros, Agas Alfonso, en este caso concelleiro do Partido Popular, o resto estiveron todos, Afonso Mosquera, e o Concello foi aprobado, en este caso, o punto principal e único do día, que era as obras do Plan de Obras e Servicio 2025, no que o Concello invertirá con cargo a Diputación máis de 1.900.000 euros, dos que a aportación propia do Concello serán 270.000. No POS se incluye a urbanización do campo da Feira de Cerceda, onde se vai a igualar o firme, se fará unha cuberta no parque infantil, a aseos e máis accións que se farán para embellecer e humanizar o campo da Feira de Cerceda. O presuposto é de 620.000 euros, dos que 270.000 son aportados polo Concello. Tamén se incluye a pista da Brea a Xesteda, os accesos á estación en Virís, os acceso a Casal d'Abre, unha pista en Casanova, na Baixa de Cerceda. Este montante deste proxecto total é de 70.000 euros. Outro proxecto, Tourío, mellora das marxes en Carballal, de Rodís, mellora do firme en pista en Vilar e en Rozadoiro, en Meirama. Tamén a mellora da marxe e capa de rodadura en Vilanova, en Encrobas, todos estes proxectos con 170.000 euros. Outro proxecto, mellora do firme en Travesía do Piñeiro, senda peonil no Toural e senda peonil en Pedregal, en Queixas, todo por 100.000 euros. Total do POS de 960.000 euros de inversións. En canto ao plan complementario, se incluye a mellora da capa de rodadura en Travesía ao Parque Acuático de 95.000 euros, saneamento en Albarda e Cortella por 250.000, vial o polígono na ADP 2402 en Queixas 103.000 euros e saneamentos en Campos de Algas 70.000 euros. Tamén accesos a Ximareo 45.000 euros e mellora do firme en Vilar de Abaixo, en Cerceda, mellora do Camiño do Mato, mellora do firme no principio da subida a Longo, acceso a Londoño, mellora nos portos en a Silva e a pista de fins a Cobeláns, todos eles por 92.000 euros. Tamén se incluye outro proxecto no complementario que é a mellora no campo de Xesteda a Brea por 71.000 euros. Inclúyese tamén a mellora da capa de rodadura e accesos a Soagra, en Xesteda, beirarrúas na rúa Rafael Martínez e mellora na marxen esquerda no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, unha cuneta transitable e mellora do firme na Vila da Iglesia por 105.000 euros. E por último, tamén outro proxecto coa senda de Pedamúa, na C400 en Meirama, mellora da seguridade vial na pista de cima da Vila San Vicenzo por 95.000. Esta segunda parte é de 955.000 euros. Cambiamos de tema. Hoxe tiña lugar a presentación da planta de tratamento de residuos textís en Sogama. Dende as 10 da mañán comenzouse cun retraso de máis de media hora á espera do presidente da Xunta. Tivo lugar en Sogama a presentación da primeira planta pública de clasificación textil de Galicia, no lugar xusto onde se vai a realizar, nunha superficie de 8.000 metros cadrados, cun investimento de 25 millóns e capacidade para tratar 3.000 toneladas ano ata un máximo de 24.000. Creará ao redor de 30 empregos directos e rematará as obras no segundo trimestre de 2026, segundo o previsto. No acto estiveron presentes a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, o presidente de Sogama, Javier Fernández Lino, os alcaldes da Bisbarra, concelleiros de Cerceda e o alcalde cercedense Juan Manuel Rodríguez xunto co presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Imos a escoitar como era a presentación desta planta, donde abriu o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, o acto, e logo tamén falou o presidente da Xunta. Como alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, quero darvos a benvida, por suposto saudar a don Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galicia, dona Ángeles Vázquez, conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático,
María José Echevarría, directora xeral, presidente de Sogama, Javier Domínguez Lino, directora xeral de Sogama, Mirta Sueiro, todos os alcaldes aquí presentes, os integrantes da Corporación Municipal de Cerceda que tiveron a ben acudir, os medios de prensa presentes e, por suposto, a todos os asistentes en definitiva. Cerceda sempre defendiu o modelo Sogama, esa é unha realidade, e dende o seu inicio, un dos conceptos a través dos cales se vertebrou esa colaboración é precisamente o institucionalismo, a colaboración institucional que houve, sen dúbida, dende tempos do presidente Fraga á fronte da Xunta de Galicia. Hoxe en día, ademais, danse proxectos, como hoxe vimos saber, que teñen que ver coa economía circular. A economía circular que é un concepto que entronca directamente con distintas cuestións que se veñen promocionando e proxectando no noso Concello. Nós sempre defendemos unha filosofía de equilibrio e de progreso, un daxa espazo para a industria, para o medio ambiente, para as novas enerxías, e que iso redunde en desenvolvemento económico, en emprego e, por suposto, en sostibilidade. Sempre que sexa así, eu quero aproveitar que hoxe nos acompaña aquí o presidente da Xunta de Galicia, por parte de Cerceda van a ter un aliado institucional fiel, que non lle quepa a máis mínima dúda ao respeto. Todo aquilo que sexa bo para Galicia, que sexa bo para Cerceda e, sobre todo, que sexa bo para a xente, vai contar coa nosa inteira colaboración. Polo demais, con respecto ao proxecto que hoxe aquí se vai presentar dunha planta de recuperación de téxtiles, desexarlles toda a sorte, que sigamos camiñando unidos no futuro, que sexa para o ben da xente, e non me estendo máis. Doulle a palabra á directora xeral de Sogama, Mirta Sueiro, que nos vai aclarar máis aspectos a propósito do proxecto, porque ela seguro que é unha boa coñecedora do mesmo. Moitísimas gracias e bo día. Agradezo que dende o principio vexamos isto como algo transversal e amplio, con moitísimas implicacións que dende logo había que facer. Por lo tanto, gracias ao alcalde de Cerceda, primeiro por ese ofrecemento institucional e polo apoio. É verdade que a Xunta de Galicia e Sogama encontramos sempre, eu creo que atopámonos cómodo neste Concello, unha decisión valiente en moitos anos, moi valiente naquel momento, de establecer aquí, centralizar aquí, algo que era necesario facer. E creo que pasados uns cantos anos demostrouse o acertado da decisión. Primeiro, que se cumpriu con todo aquelo, que se decía que, como acaba de decir a directora de Sogama, aquí hai que dar exemplo de moitas cousas e, por lo tanto, se algo ten que ser sostible ambientalmente, cumprir estrictamente toda a normativa para facer do mellor xeito posible as actividades que aquí se realizan, a xestión dos residuos da inmensa maioría dos concellos galegos, hai que facelo con moito cuidado, extremando todas as medidas e todas as disposicións que é necesario tomar. Como creo que se fixo, isto foi crecendo e hoxe crece un pouquiño máis, pero moitas gracias porque estar nun concello, como decía o alcalde, como decía cando veñamos hacia aquí, que considera que o que bo para Galicia tamén bo para o seu concello, facilita moito as cousas. Igual que para os concellos do entorno, están ao redor desta gran instalación, e para tantos e tantos concellos, non a totalidade, pero si a inmensa maioría dos concellos de Galicia que pouco a pouco se foron sumando a un proxecto que hoxe é referencia non só, por suposto, en Galicia, senón tamén en toda España, e cada vez que facemos unha cousa volve a selo. Me decía a conselleira que moitas comunidades autónomas están solicitando os pliegos, están dicindo como fixemos este proxecto que todo mundo vai ter que facer, pero que Galicia unha vez máis a través de Sogama volve a ser pioneira. Eu simplemente digo que botemos a vista atrás o que era Galicia en materia de residuos antes da existencia de Sogama, antes da existencia deste sistema, e o que agora todos eses vertedeiros que estaban por toda a xeografía, afortunadamente como cambiou a situación agora. Pois ten que seguir cambiando, e esta é a razón de que hoxe estemos todos reunidos aquí. Dende 1 de xaneiro hai unha obriga de reciclado tamén dos materiais textiles. A toda agora probablemente había que facelo, pero non había esa obriga e esa data na que a partir de agora debe facerse sí ou sí. E unha vez máis entendemos que en todo o que ten que ver con xestión de residuos, con reciclaxe, con tratamento, isto hai que facelo en unión.
A Xunta de Galicia ten que botar unha man aos concellos, é unha obriga que vai ter cada concello, pero cada concello por si mesmo hai que ser realista, incluso de maior tamaño é moi difícil que o poidan facer. E o lóxico, o normal, e a obriga é que a Xunta de Galicia se implique e volvemos a implicarnos a través do organismo que temos para facer isto, que é Sogama. Por lo tanto, os empeza unha construción, unha nova liña de traballo dos concellos coa Xunta de Galicia, xa digo, a través de Sogama, cunhas datas, ademais, moi alicatadas, por así decirlo. O segundo trimestre do ano que ven, isto ten que estar non só construído, sino que ten que empezar a funcionar. E, ademais, esta licitación tamén ten de pioneiro que non só é construir unha instalación que ata agora non existe en Galicia, por lo menos con esta dimensión e con estas previsións de futuro, sino que tamén hai que facer a xestión. Por lo tanto, agradezco a todos aqueles que se van ter que implicar en que isto funcione, pois que nos acompañen en esta historia, en esta nova aventura que ten que sair ben, pola conta que nos trae. Primeiro, porque é un investimento importante, é certo que unha parte de fondos de resiliencia, pero tamén unha parte importante de aportación da Xunta de Galicia. Outras cousas que parecían moi complicadas cando as fixemos en materia medioambiental, hoxe son unha realidade. Por lo tanto, isto ten que serlo tamén, e estou seguro que a reciclaxe téxtil, que se está convertendo nun problema a nivel mundial, é unha necesidade. Dentro de pouco haberá que leválo con normalidade e seguiremos avanzando nesta Galicia verde, nesta Galicia libre de moitas cousas que hai 25 anos parecíamos resignados a telas e que ahora nos parecería impensable que existese na nosa xeografía. Pois este é outro novo exemplo. Empezamos outra vez, e eu agradezo a Sogama que se outra vez a punta de lanza das cousas que facemos aquí, e se podemos decir outras comunidades autónomas como se fan as cousas ben, pois será sinal de que aquí as facemos con especial excelencia. O cal en materia medioambiental non está nada mal. Por lo tanto, moitísimas gracias a todos. Empezamos esta nova aventura e en moi pouco tempo empezaremos a ver os resultados. Moitas gracias. Ben, pois cambiamos de tema para falarlles agora do envellecemento activo, xa que o Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue ampliando a actividade chamada En Forma Corpo e Mente, agora tamén chamada envellecemento activo, que actualmente se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, na Silva, en Queixas, Meirama, a Baixa de Cerceda ou tamén en Cerceda. A actividade consiste en realizar a actividade para adestrar a memoria ou ximnasia de mantenemento básico para manter a mobilidade. Dende agora, no local social de Cerceda, no que só se realizaba o taller de memoria, comenzará tamén a realizarse a ximnasia de mantemento, e xa hai máis de 30 persoas anotadas, pois se alguén quere sumarse tamén a esta actividade. Se alguén quere sumarse, pode facelo nas oficinas do Concello ou no propio local social donde se imparte a actividade. Se trata, lembren, de unha actividade gratuita. Máis temas, falamos agora do Banco de Alimentos do que dispón o Concello de Cerceda, donde se viu ampliado este Banco de Alimentos gracias ao carriño solidario no Nadal a San Silvestre, que tamén aportou o seu donativo, e a exposición Auga na Sangue da Terra, que tamén aportou donativos, e tamén outros a nivel particular que encheron o Banco de Alimentos máis que noutras ocasións, e dende o Concello de algún xeito pois agradecen a solidaridade dos veciños, uns alimentos que son necesarios porque hai familias de Cerceda que precisan deles para ter garantizados os bens da primeira necesidade. Sobre isto e do agradecemento que fai, escoitamos o que nos decía Catrina Queijo, concelleira de Benestar. A verdad que foi moi boa comparada a outros anos, e nós desde aquí, dende o equipo de goberno, queremos darlle as gracias, transmitirllas, porque de por sí o que son os veciños de Cerceda sempre foron moi solidarios, pero é verdad que este ano foi aínda maior, é dicir, a parte do carriño solidario que poñemos nos supermercados, nos cales nos permiten esa recollida de alimentos, tamén donaron na carreira San Silvestre que se fixo esta Navidad, podrían, a hora de facer a inscripción, podían donar alimentos, os cales nos los donaron ao noso banco de alimentos. E tamén, na exposición que houbo da auga que se fixo na biblioteca, tamén donaban alimentos e tamén nos lo donaron ao banco de alimentos que temos aquí no Concello. Un banco de alimentos que está sendo suficiente. Con isto lle pregunto se é suficiente tamén
como estamos a nivel de xente con necesidades de primeira base? Sí, é verdad que familias sempre temos que necesitan que se lle faga durante o ano algunha emergencia social puntual, as cales, no momento que están pasando un bache, nos facemos con o noso banco de alimentos e intentamos cubrir esas necesidades básicas. Digo un bache porque nós sempre axudamos no momento que a persona está pasando un bache e logo xa, de por sí, xa funcionan de por sí solas. Non se está nunha emergencia social durante un ano enteiro. É dicir, nós estamos aí para apoiar a todas aquelas familias que necesitan, nun momento puntual. Calquer persona pode pasar por un mal momento. E para eso estamos nós. Para eso temos un banco de alimentos nos cales nós lle facemos unha emergencia puntual. Vale, o sea que si calquera persoa que nos este escoitando e se atopa unha situación complicada, para iso está o seu departamento. Poden vir ao Concello, chamar se queren por teléfono e contar a súa situación. Sí, eu e logo sempre digo, valoras a situación deste. Exactamente, eu sempre digo que calquer persona que este pasando por un problema e non lle ve unha solución, debe acercarse aquí ao Concello, a servicios sociales, e preguntar, porque a veces temos recursos dentro do noso propio Concello, servicios que podemos dar, que a xente descoñece. Co cal eu digo sempre, calquer persona que teña un problema e non lle encontre solución, que veña ao Concello a preguntar, porque si ao mellor hai algún recurso que está instaurado e non o coñecemos. Ben, e ademais tamén insistir en que, ademais desas recollidas organizadas, está todo o ano aberto para calquera donación particular, non? Exactamente, sí, como foi unha empresa que estas navidades tamén fixo unha donación tamén para o noso banco de alimentos. Pois aí tiñamos as verbas de Catrina Queijo, concelleira de Benestar. Ímonos a máis temas, porque o Concello de Cerceda vai acoller o sábado 15 do vindeiro mes de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 a 70 anos e se vai a celebrar entre as 10 da mañán e a 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda. O plazo para anotarse xa está aberto e remata o 11 de marzo. Esta clase está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF. Se trata de unha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que se require inscripción previa. As mulleres menores de idade teñen que ter autorización dun representante legal. A inscripción debe realizarse mediante un formulario online habilitado na páxina web do organismo provincial ou na web ou nas redes sociais do Concello. Por outra parte, lembramos que a excursión que o Concello de Cerceda organiza a Padrón o día 16 de febreiro xa está completa e anunciamos que a partir, de momento ainda non se abriu o plazo de inscripción, pero que no mes de abril haberá outra excursión que será de un só día, tamén con xantar, que vai a ser a Vilanova de Cerveira, a Portugal. É unha excursión que xa se fixo con anterioridade e donde houbo moitísima demanda, previsiblemente ata casi que 4 autocares. Así que a excursión a Vilanova de Cerveira será o 12 de abril. Avisaremos tamén cando se abra o plazo para inscribirse. Cambiamos de tema, lembramosles que o Concello de Cerceda ten en funcionamento unha nova canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp. Se trata, polo tanto, de que o Concello envía mensaxes de WhatsApp a todos aqueles que teñan ou que estén anotados neste novo servicio. Hai que ter a aplicación WhatsApp instalada no teléfono móvil ou na tablet e a partir de aí agregar na súa axenda o teléfono 609 43 10 78 ou, se non, poden escanear un código QR, que é a forma máis sinxela que atoparán na web municipal ou calquera das redes sociais que ten o Concello. A partir de aí deben de mandar un mensaxe coa palabra alta, recibirán unha mensaxe de benvida e xa recibirán mensaxes e información por parte do Concello de Cerceda a través do WhatsApp. Para mañán xoves, durante a xornada, teremos un pequeno embolsamento de aire frío en altura, que vai a deixar algo de inestabilidade en Galicia, pero principalmente os ceus van a estar parcialmente anubrados, con máis presencia do sol que de nubes. Eso irá cambiando a medida que transcurra a xornada, xa que xa pola noite podería aumentar un pouco a nubosidade, incluso na mitade oeste, que haxan chubascos
que poderían ser xeralizados, insistimos, cara a noite en todo o territorio. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán do sur frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos, saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris, na redacción, e quen lles falou Manuel Ángel Villo. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.